Dende o terceiro milenio a Unión Europea estende o seu vasto imperio a través das normativas globalizadoras que remataron con toda a diferencia entre os povos, dende os Balcáns ata Xibraltar, aínda británico, por suposto. Tan só unha pequena nación resiste o dominio imperial, debido ao amor dos seus habitantes polas vacas e polo queixo de Petilla. Europa quere sobornar os seus gobernantes cun enganoso plan de subvencións, a cuota láctea. As vacas han de ser sacrificadas, pero ao lado escuro da Unión debe enfrontarse un poder descoñecido, a forza das tradicións, que segundo a lenda se encarnará nun aposto sobe fillo de Galicia e tamén de Europa. El será o elexido, o derradeiro Peregrino. Ano 2150, aldea de Vilagarzón. A casa dos Veiga é un dos últimos reductos da resistencia tradicionalista. Aquí a vida continúa a ser como a dous séculos atrás. Tiñas que vir cos pestos cheos de merda, sei que non te podes limpar o... O caso é berrar por algo, non? Ocupadevos da vaca, esta tenreira é miña. Debiches elexir o lado escuro, Veiga. Agora quedas sen vaca, sen cartos e sen honra. Ano 2152. Vicentín Veiga volta do seminario tras cursar a carreira clerical. A súa terra non cambiou moito. Os ritos ancestrais teñen cobrado novos adeptos, pois estas almas desencarreiradas non teñen máis que facer. Aínda que a fauna tense renovado, a ausencia de vacas deixou a poboación algo desmotivada. Que? Hai que ir morrendo. Concello. O gobernador do Gran Botafumeiro dá instruccións para acadar por fin a conversencia. Dentro de 15 días reciben vostedes a visita da comisaria europea para comprobar o cumprimento da cuota láctea. Noutras vidas ofrecerán un gran recibimento. Que teñen vostedes pensado al respecto? Non se apure, señor gobernador, xa falamos con fungairiños ou firmadas. Con iso, cunhas cantas filloas de sangue, xa está resolto. Vai quedar chea. Carallo, se vai quedar. Alcalde, a comisaria representa o progreso. Unha queimada, sempre avergoñándonos coas súas sustancias anormativizadas. Prepare unha gran festa, home, que a comisaria perciba orgullosos que estamos e sentirmos europeos. Que a bandeira azul ondee no balcón do concello e que rapaces axiten bandeiriñas e globos coas 15 estrelas. Podemos facer unha festa de historia co mercado xudeo todo e brindamos con Ribeiro pola rapaza esa. Déixate de lerias, home, que somos celtas, non? Pois xa está, temos os ollos azuis, os brazos valerosos e as mulleras rubicundas. Así que nada de festas judeas e minorías étnicas, nego. Concierto de Juan el Bardo podía estar a gusto de todos. Ten os ollos azuis. É galego. É gusto mundo na capital. Conversencia económica, señores. Iso é o que importa. Respecto da festa, fagan como a mellor despareza. Pero repito, ninguna vaca non teira na vida. Ai, vaya titilla, toda a tomar toda polo cu. Tasca da Vila, centro neurálxico do trapicheo de Tetilla. Que faz todo o día aí, coa maquininha? Vai-te a salir polas orellas. Isto que é, señora? É un grumiño de nada, home. Corno de vaca no penso. Primeiro enganaron a povo coa cuota láctea. Agora, dádeche de comer o gando ca vosa avaricia. O mellor matarile deste lado do río Miño. Cheirade, cheirade. Vale, non vale, ben. Cheirade, que non temos aquí. O Coriña Cañón. Boas tardes, cabaleiros. Se non lles importa, gustaríame saber se coñecen o meu pai. Alo, ti? Que me sen, Fillo de Vicente Veiga. Cago en un dios. A Tetilla non se toca.
quero a eses pailans na cadea. As vacas deben ser salvadas. A nosa tradición vai unida a noite de sustento e o valeroso chan do fogar de Breogán. O entendes? Se lle dixen que eu son alérxico aos lácteos. Vingaron meu pai e meu único alimento. O teu pai morreu por negarse a aceptar a subvención da cota láctea. Vas defraudar a súa memoria. Non, claro que non. Tite esa forza. E os teus ollos. Teus ollos son como dos luceiros. E teu pelo. Está ben, acepto adentrarme nese mundo de máxia poesía que me describe. E a ver se me ensina a descifrar isto. Arredemo, asinamo. Aquel que porte nas súas costas o símbolo da tradición será nomeado peregrín, heroe da Vía Láctea. Iso que día tan bonito. Que o que teño que facer, mestre? Agora debes elixir. Si elixes a pastilla azul, te convertirás nun machote e salvarás o noso pobo dos seus inimigos. Si elixes a rosa, nosos destinos fundiránse nun. Veixo que en Vilagartón as cousas seguen como sempre. Non debería, pero... Dis que a tradición está para carnela. Azul. Que con iso de fundirnos nun podemos acabar derretidiños. Caldo, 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 caldo. Quero caldo. Quero caldo. Calma, neno. Debes atopar o teu lugar antes de actuar.